Bos días, comenzamos terceiro e cuarto posto feminino desta Final Four de segunda autonómica. Bueno, estamos aquí con Ricardo Rodríguez, con Guillermo Sánchez, adestradores do Aispar Balonmán Caselas e 6 do Nadal Colla. Guillermo, Billy, comenzamos contigo. O partido de onte, a verdade, Porriño moi rápido, que consigue cerrar esa defensa e imposibilitar moitas veces as vosas penetracións. Contanos, como se repón o equipo? Pois nada, ao final a experiencia do primeiro partido é a vantaxe para o segundo. O primeiro partido moitos nervios, non somos capaces de desplegar o noso xogo. Eso agora non debería pasar. Nos agora xa temos a experiencia de onte, hoxe hai menos nervos, hoxe espero poder desplegar o noso xogo que desarrollarse toda a tempada de maneira moito máis vistosa que onte. Claro, que os nervios aquí nunha Final Four todo pode cambiar. Richie, no teu caso, o partido contra Apoio, o partido tamén bastante intenso, incluso igualado. Contanos, porque esta é unha final que moi poucos equipos queren xogar, as cousas como son. Como está o equipo? Bien, vamos a ver, está claro que, bueno, antes de nada, buenos días a todo el mundo. Sí, este es la final de los perdedores, como se suele decir. Siempre te vas con buen sabor de boca si ganas, si pierdes pues también te vas chafao. Y nada, las niñas son veteranas ya y vienen bastante bien, o sea, yo creo que vienen a por el partido y bueno, a ver qué pasa. En relación, última preguntiña para os dous, en relación aos partidos da tempada, como vemos este partido? O marxen da experiencia de onte, como ti contabas? Bueno, ao final o análise deste partido pois é o que dixen onte, hai moitísima igualdade, porque ao final a segunda autonómica este ano foi con toda a igualdade, ata o final non se decidiu. Nos xa xogamos moitas veces este ano contra Caselas, e Caselas é un equipo moi potente, nos pois sufrimos a vez que gañaron os dos partidos en pretempada e tal. Entón considero que hoxe vai ser unha pelexa, pero bueno, espero que, bueno, como onte que non me saiu ben, caia do noso lado. Richie, Caselas, acaba de decir Billy, equipo con experiencia, a verdade, un equipo bastante noviño. Como vemos o encontro? Bueno, yo creo que un poco lo que decía él también, va a ser un partido muy igualado, son dos equipos además físicamente bastante fuertes y bueno, yo creo que se va a decantar quien sepa administrar mejor las pérdidas de balón y creo que las porteras van a influir mucho también en este partido. Pois nada, rematamos aquí, domingo, día de finais, comezamos co terceiro e cuarto posto senior femenino. Bos días, benvidos de novo ao Pablo Orbello para vivir o terceiro e cuarto posto desta Final Four na súa categoría senior feminina que vai a enfrontar o Aispar Balonmán Caselas co 6 do Nadal Colla. Comezamos co equipo que xoga como visitante 6 do Nadal Colla. Formarán número 1, Ana Figueiras. Número 5, Ana González. 7, Marta Rodríguez. 8, Michelle Fernández. 10, Cintia Iglesias. 12, Lorena Castro. 13, Noelia Sánchez. 15, Andrea Prado. 16, Laura Vázquez. 17, Vania Pijuán. 18, Andrea Lois. 21, Claudia González. 23, Eva Costas. 26, Lara Martín. E 28, Laura López. Equipo adestrado por Guillermo Martín, auxiliado por Gerard Conil e José David Pijuán. Por parte
do equipo que hoxe xoga como local Aispar Balonmán Caselas formarán con número 1 Miriam Barbosa, número 2 Antía González, número 3 Andrea Gregores, número 4 Noelia Pérez, número 6 Susana Méndez, 7 Alba Otero, 8 Ana Álvarez, 9 Lorena Fernández, 10 Mara Lorenzo, 11 Aida Suárez, 13 Zara Martínez, 16 Iris Sestelo, 17 Antía Rey, 18 Laura Rodríguez, 19 Marta Riplinger e 21 Ainhoa Losada. Equipo adestrado por Ricardo Rodríguez e auxiliado por María Isabel Nogueira e Carlos Guzmán. Os árbitros do encontro Julio Villanueva e Renzo Martín Díaz, auxiliados na mesa por Uxía García, Ángeles Piñeiro, delegado federativo Aurelio Barreiro. Sorte os dous equipos. Bueno, Jota, cálzate eso que... Bos días, benvidos de novo á canal de YouTube da Federación Galega de Balonmán para vivir de novo balonmán en directo. Desta vez, turno de mañán ao domingo para os terceiro e cuarto posto, comenzando pola parte feminina. E hoxe para levar comigo os comentarios temos a Jota Estevez, coordinador do Bueu Atlético Balonmán. Que tal, Jota? Hola Alberto, ¿qué tal? Bos días. Dentro de nada perdes os nervios, non te preocupes, Xa mirarás que non é o león tan fiero como pintan. E nada, dispuestos para vivir de novo o espectáculo do balonmán, tal e como foi onte, que foi un sábado espectacular en tanto ambiente como no deportivo. Dous equipos agora que se enfrentan, dos que lle tocou, como sempre dicimos, aprender no partido anterior, non perder, que sobre todo tocará o momento de repartir minutos, de facer que todo o mundo disfrute desta festa que o balonmán da Final Four. Pois preparando, recibindo as últimas instruccións no 40x20 ambas as dúas escuadras. Tocou lixeiro madrugón hoxe para ver os partidos. Recordamos os horarios de hoxe: 11:01, e se todo vai ben, ás 6 da tarde, ás 8 da tarde teremos os eventos das finais. Repetimos, se todo vai ben, porque aquí tamén en Bueu dispútase unha fase de ascenso de fútbol sala do equipo local, que ten a súa sede tamén aquí no Pablo Orbello. Hai que facer ese pequeno parón para deixarlle o pabillón o equipo de fútbol sala. Vaise preparando todo. Vai a vestir coa súa cor habitual azul o equipo de Coia. Vai a vestir coa súa indumentaria laranxa e negra o Balonmán Caselas. Todo preparado xa para que se dispoña o balón. Vai a ter a primeira posesión o Caselas. Aí está, poñendo xa o balón en movimento o equipo de Caselas para iniciar o seu
a súa primeira incursión no ataque. Aí están iniciando ese movimento de primeira línea. E xenerando o primeiro erro, conseguiu cortar o balón Cintia. Iniciando o primeiro ataque xa o equipo de Coia. Aquí Jota está claro que a primeira que consiga aplacar os nervios vai a ser que consiga meterse primeiro no partido, sobre todo. Sí, bueno, como decías tío no principio, creo que ten que ser un partido para disfrutar, para que xoguen todas as xogadoras. Bueno, os nervios de onte supoño que serían bastante máis grandes que os de hoxe. Hoxe é un partido para que disfrute todo o mundo. Vemos o primeiro gol zona central do 6 do Nadal ante unha defensa avanzada do Balonmán Caselas. O gol de Cintia, conseguindo ese primeiro gol para o seu equipo. Iniciando ataque ahora o equipo de Caselas. Buscando ahí esa sucesión de cruces. Buscando esa primera penetración para inaugurar o marcador. Sacando un nuevo golpe franco. Novo erro agora do equipo de Caselas. E iniciando outro ataque o equipo de Coia. Esa primeira línea que conforman como onte Marta, Lara e Marta, que quen recibe. Aí vai Lara buscando ese carreiro entre 1 e 2. Vai a sacar un golpe franco. Buscando de novo, aí vai Marta, cara Cintia, ven ese amago de lanzamento de pase, buscando ese lanzamento alto, dictado, pero non consigue atopar arco nesta ocasión. 2 minutiños e medio, 0-1 a prol do equipo de Coia, que ben anticipou, que ben buscou como conseguiu conectar con Noelia coa pivote, e o gol do Balonmano Caselas. Iniciando un nuevo ataque o equipo de que viste de azul. Cintia ordenando o ataque. Cargando cara ao lado, que ben se anticipou aí nese impar, pero non conseguiu roubar aí o balón Alba. Buscando de novo conectar aí coa súa pivote o equipo de Coia. Ben defendido ahora pola zona central da defensa de Caselas. E iniciando un novo ataque. Aí está Lara, buscando acción de 2 para 2. Cintia recibindo, ben defendida pola defensa. Aí vai Marta, vaya penetración entre 1 e 2. Vai a sacar a primeira exclusión para Noelia, si non me traboco. Efectivamente, Noelia coa primeira exclusión xa do partido. Lanzamento e o gol que consigue agora Lara. Ese primeiro gol de penalti. E poñendo de novo por diante o equipo de Coia. Iniciando ataca Alba con Marta no centro. E vai Alba a cazar ese balón. Vai nuevamente Marta, que vence desde luego aí dende a esquina Alba, e entre a defensa e a porteira, evitando un novo gol. Ben Cintia en bote con Marta habilitando o balón á esquina. Cintia vai a poñer un pouquiño de calma e iniciando un ataque en superioridade, metendo xa o pivote no exterior do lado dereito para buscar esa superioridade cara a ese lado. E aí invasión de área de Bania. Vengo aclarado agora do Sedona, Jota.
Sí, xogaron bastante ben a superioridade, un pouquiño distinto ese pase, ese cambio saltando dúas xogadoras de Cintia cara a extremo dereito. Bueno, foi claro a invasión de área, pero a xogada era bastante clara do Sedona. Pois nova recuperación do equipo de Coia, ben Cintia en bote, buscando un novo pase que ao lado dereito, difícil de domar ese balón. De nova perda do Sedona, esa acción que ao lado dereito. E atacando de novo o equipo de Caselas. Iniciando o ataque aí Marta dentro do centro. Alba sigue no lateral esquerdo. E situada ahora Antía no lado dereito, igual que antes. Se recupera Noelia no pivote, onte que foi xogadora clave mentras conseguiron conectar con ela, metendo moitísimos atrancos a defensa de Pollo. E vai Antía, queda seco o balón Ana, aí erro outra vez na recepción, aí balón para Sedona. Cintia con Marta, que ben conectou o gol de Claudia. Esa conexión co pivote, conseguindo o terceiro gol do Sedona. Igualdade na pista xa. E ordenándose a Marta dende o centro. Novo ataque co puño o aire na man esquerda. Venden doblándose Ana. Alba buscando esa acción de un contra un. Ben defendido, fantástico ahora por Lara. E iniciando de nuevo ataque. Marta. Quería anticiparse Cintia o lanzamento de Antía, o gol de Antía. Antía que xa onte demostrou que é unha xogadora moi móvil, desas xogadoras difíciles de defender precisamente por toda esa mobilidade que conleva sempre. Ordenando de novo Cintia. Ahí buscando ese imparo excesivamente profundo. Ven Marta, no un contra un, o lanzamento de Marta, va a haber golpe franco. Y vai a haber balón novo para o 6 do Alcoia. Claudia que vai a poñer o balón nuevamente, recibindo Marta, buscándose 2 para dividir. Que ben se anticipou, que ben se generou o espacio. Maravillosa conexión con Claudia, o segundo gol de Claudia. Boa acción aí de Marta con Claudia, Jota. Sí, é a segunda. Bueno, vemos agora o gol nunha transición rápida do Caselas, que era algo que non estaba conseguindo, e nesta acción un saque rápido de centro pois conseguiu contrarrestar o gol anterior. Comentábamos, bueno, sí, é a segunda acción que xa lle meten balón a pivote do Sedona. Están buscando bastante situación de un contra un e darlle continuidade coa pivote. Por ahora está lle salindo bastante ben. Cintia que ben se anticipou a ese impar, e o gol de Vania. O segundo gol de Vania. E Cintia collendo o timing necesario para observar todo o que está pasando na pista. E vaya penetración dentro do lado esquerdo que buscaba aí Ana, pero non conseguiu o lanzamento. Gol agora que consigue de novo na contra Vania. 3-6, poñendo terra de por medio o Sedona. Sí, bueno, Alberto, non sei se a túa impresión que o Sedona está intentando meter un ritmo alto dende a defensa nesas transicións rápidas. Logo en ataque estático está parando bastante o xogo, pero esas transicións sí que están conseguindo facer bastante dano. Creo que levan xa 3 goles nunha transición rápida. Creo que é o maior perigo que están tendo as xogadoras do Sedona. Cintia ordenando de novo outro ataque con 3 dedos arriba na man dereita. Vai a sacar agora aí a Vania ese cruce coa pivote, aproveitando ese espacio que xenera ese cruce.
Pero vai haber golpe franco a prol do Sedona novamente. Claudia agardando que Vania se desdoble. Vai a iniciar aí o 2-2 con Lara. Novo golpe franco que forza Lara. Vai a iniciar de novo ataque 6 do Nadal. Que ven Marta o amago de lanzamento, a penetración sacando 7 metros. Pero que ben fixou a súa defensora aí Marta con ese amago. Vai haber cambio na porta. Salta a pista a Miriam. O lanzamento de Marta, gol de Marta, superando a Miriam. Mantendo máis 3 para 6 de Nadal. Ven Antía, buscando a cara ao lado dereito, escapa sello o balón aí Andrea. Escapou aí o balón a Laura, perda novamente do Balonmán Castela, se leva 5 perdas de balón que lles están penalizando. Iniciando un novo ataque o equipo de Coia. Saltou agora a pista Eva nese lateral esquerdo. Sustitución de Cintia. Eva buscando cara fora, novamente Vania, o gol de Vania. Insistindo unha outra vez en levar de esquerda a dereita ao Sedona, aproveitando esa efectividade de Vania. Quere correr agora Caselas. Outra perda de balón. E van 6. Ataque de novo do Sedona. Lara, Marta, Eva, esa primeira liña agora do equipo de Coia, do equipo de adestrado por Guillermo. Iniciando agora de esquerda a dereita, o erro no pase. Vai a pelexar Eva aí evitando que poida chegar a defensora do Caselas. Lara quere aproveitar o desequilibrio novamente cara ao lado dereito. Vania convertindo seu quinto gol, dando unha cátedra de penetracións polo lado dereito. Insistindo moito nese balance de esquerda a dereita, Jota. Sí, o non vemos ningunha xogadora zurda no equipo é o máis natural que se xogue de esquerda a dereita, pero estáme gustando moito a efectividade e os lanzamentos da extremo dereito de Sedona que por agora é a xogadora que está marcando esa diferencia no marcador. É o que decías, todas as accións de esquerda a dereita, todo moi ben fijado, saltándose os impares, moi bo xogo colectivo do Sedona nestes primeiros minutos de partido. Pois aí vai novamente buscando con o lado dereito, buscaba penetración Lara, pero a invasión de área queda invalidada esa acción. E atacando aí vai buscando Antía a Noelia, esa conexión que onte doulle moitos froitos ao Caselas. Ven outra contra, Vania na contra, outro gol de Vania. Sexto gol de Vania. A punta de frecha do Sedona hoxe. Xa onte foi a máxima realizadora do seu equipo e hoxe xa leva 6 en 13 minutiños. Vai a iniciar de novo o ataque o equipo de Caselas. Levando de esquerda a dereita a trompicóns. Marta querendo salvar esa defensa. Balón moi longo ao lado dereito e a parada é de Ana. Segunda parada da porteira de Sedona. Marta con Antía tomando balón para iniciar o ataque novamente. Ven buscando aí Alba, excesivamente rectas as trayectorias de Alba aquí no lateral esquerdo. Antía cambiando de dirección, buscando lanzamento, non atopa o arco aí o lanzamento de Antía. Y en busca do 11º gol o equipo de 6 do Nadal. Lara, Marta agora no centro ordenando xogada. Con Eva e erro no
no pase. Marta recibiendo, queriendo salir, hay pasos. Golpe franco previo. De novo o ataque vai Eva, que ben se desdoblou aí a súa compañeira, conseguindo o gol Andrea nese desdoble, nese deslizamento por detrás da defensa. 4-11, superado o Ecuador deste primeiro acto. Iniciando aí un novo ataque. Zara agora que a que lanza. Tópase con Ana na portería. Terceira parada de Ana. Iniciando vai Eva con espacio nun contra un. Superando Eva nun contra un, pero vai a haber golpe franco. E atacando de novo o equipo de Sexta de Alcoia. Vai Marta na penetración, o gol de Marta. Pois a efectividade do Sedona, Jota, en cada un dos ataques, Sí, están moi están xogando bastante directas no lado esquerdo, en situacións de un contra un, e logo cando ese un contra un non son capaces de superar, están levando o balón moi ben, como falamos antes, de esquerda a dereita. Están conseguindo, bueno, esa efectividade de cara á portería que ao final é o que lle está dando esa ventaja no marcador, unha ventaja que xa é de bastante abultada ahora mismo, pero bueno, aínda queda moito partido. Seguramente que o Caselas ao final xa é o terceiro cambio de defensa que fai, está intentando adaptarse a un, e bueno, queda moito, pero por ahora dominando claramente o Sedona. E o colexiado que non hai nada, que sigan. Que vaise a poñer o balón en movimento dende a línea de fondo. Vai ser Miriam quen poña o balón en movimento. 4-12 no electrónico. Atacando agora aí Zara, buscando a súa compañeira Noelia no pivote, pero non conseguiu contactar. Agora con Noelia. Zara, balón a esquina e o gol agora sí que consigue Mara. E atacando Sedona. Marta, balón a cara ao lado dereito. Cintia, ven agora a parada de Miriam. Insistindo unha outra vez neses balances de esquerda a dereita, que agora teñen xogadora zurda. Interesante estaba Vania tentando conectar outra vez aí con Noelia. Conseguiu domar o balón, pero non foi quen de conseguir xirar. Buscando un novo lanzamento, gol que consigue agora sí Aida. Sube un goliño máis a conta do Caselas. 6-12. Cintia ordenando novamente outro ataque. Marta buscando a Cintia, que ben se anticipou agora nese impara xogadora de Caselas. E o erro novamente no pase. Esa é a séptima perda de balón do equipo de Caselas. E se está penalizando. Sete perdas e a diferencia está en 6 goles no marcador, penalizándolle moitísimo. Sí, moitas perdas foron por intentar subir rápido o balón, situacións que seguramente xa tiñan a ventaja, erros de pase, de recepción, que lles está penalizando moitísimo. Eva, Cintia, vais a aproveitar dese bloqueo. Ten que primeiro domar o balón. Non o conseguiu, que deu o balón ao Caselas. Vai a ser golpe franco a pro do equipo de Caselas. Querendo xa iniciar Zara. Aida recibindo no centro. Zara desdobla a súa compañera no extremo. Aida, vai haber máis cambios. Buscando novamente unha e outra vez a Noelia aí na liña de 6 metros. Pero moi pendentes de la defensa do Sedona. Cintia chegándose en bote. E vai haber tempo da mesa.
a haber un probablemente mal cambio. Ahí está. A exclusión é para Aida. Os 2 minutos para o equipo de Caselas. Este canal inyectan aí. Vos usades outro canal e fora, onde se usades este, se queredes. Iniciando de novo o equipo do 6 do Nadal. Superioridade de novo. Andrea, Eva, balón cara a esquina e a parada de Miriam. Nova parada de Miriam. E atacando de novo o equipo do 6 do Nadal Coia. Iniciando de novo o equipo está Zara buscando a Noelia. Non foi quen de conseguir o balón. Aí vai de novo o ataque do Sedona na contra. Conseguindo outro gol desta contra Noelia. Son moitas xa as perdas do equipo de Caselas, moitas delas non forzadas. Penalizando aí o equipo de Coia. Non sei se vamos a ter a oportunidade de escoitar aos adestradores hoxe. Estamos, chicas, calma, estamos abusando muchísimo de ese pase al pivote. Sí, pero lo que nos pasa siempre, nos dan esa oportunidad, pero luego ya le van 3 a ella o 2. Entonces, vamos a mover más, vamos a continuar más el balón y vamos a buscar más la superioridad en zona donde no tenemos a pivote. Vale, si tenemos aquí a Noelia, vale, a partir de aquí empezamos a fijar fuerte. Si podemos entrar aquí, no llegamos hasta aquí. Luego Aida vuelve a fijar hacia el mismo lado, vale, para intentar arrastrarla. En este momento sí que se lo podemos dar, vale, pero no fijemos donde está pivote, que es donde nos están cerrando, vale. Y las verbas de Ricardo. Tratando de ordenar un poquinho ao equipo para tratar de recurtar un poquinho a diferencia. Menos de 10 minutos para chegar ao final. Vai Zara buscando esa penetración, o erro no lanzamento de Zara. E iniciando un novo ataque. Ben Cintia buscando ese amago de pase, balón a esquina. E a parada de Miriam novamente. Boa parada da porteira de Aispar Balón Caselas. Buscando Zara, cara al lado esquerdo, non se atreveu Aymara no lanzamento. Zara de novo para Mara. E outra parada agora de Ana Figueiras. A cuarta parada. Cintia, balón moi longo. Buscaba aí a Vania. E o erro, Eva consigue roubarlle o balón. Buscando Sedona, agora outra vez Vania nese 1 contra 1 a reviravolta. Ven a falta da defensa de Caselas. Vania, Cintia dende o centro, iniciando. Sacando o seu pivote. Eva. Escapoulle o balón aí a Vania. Ataque para o equipo de Aispar Balón Caselas. Aida dentro do centro, Zara. Aida buscando cara ao lado dereito. E non se atreve unha penetración Lorena. Lanzamento agora do Caselas, recuperou o Rexeite. Continúa o ataque, vai Zara. Aida. O balón agora é para Susana, habilitándose a Noelia, que hai pasos. Vai a poñer o balón Noelia novamente en movimento. Balón de Zara, cara a Mara. Lanzamento de Mara, outra parada de Ana Figueiras. E hai dobles que cometeu aí
a central do Sedona. E o colexiado que hai que poñer o balón en movimento, pero desde estático. E temos a Noelia iniciando o ataque. Zara con Mara de novo, xogando con doble pivote. Querían habilitar aí a Iris. Non conseguiron conectar con ela, que ven aí o repliegue defensivo de Susana. Pero vaya a quedar o balón ao Sedona. Iniciando de novo o equipo do Sedona. Cintia sacando a súa pivote, balón cara ao lado dereito no extremo, erro no lanzamento. Queixábase dun posible contacto aí Lorena, pero non apreciaron así os colexiados. Iniciando un novo ataque equipo de Caselas. 24 minutos deste primeiro acto. Aí ao lado dereito, buscando ese lanzamento Lorena. Non conseguiu atopar outra parada de Ana Figueira. Sexta parada para ela. Ataque de Sedona. Cintia dentro do centro novamente con Eva e con Vania. Defensa 5 en hora do Caselos con Noelia moi arriba. Vai Vania buscando ese 2 para 2. Ven a penetración de Vania. Esa man de Lorena roubou o balón. Quere correr o Caselas. Vai Noelia na contra buscando o lado esquerdo. Aida que se incorporou. O gol de Aida. Pois ben, primeira transición boa do Caselas, que conseguiu levar o balón de dereita a esquerda con ese apoio de Aida en última instancia. Vania con Cintia. Vania nuevamente apoyándose en Lorena, en seu extremo. Cintia, Eva, no 1 contra 1. Paradón de Miriam. Pero voy a ver 7 metros. Boa parada aí de Miriam. E disponse Vania ao lanzamento de 7 metros. Vania no lanzamento, gol de Vania. Séptimo gol de Vania. E o primeiro dende a liña de 7 metros. Terceiro 7 metros para o Sedona, terceira lanzadora, terceiro gol. Sí, variando. Que ven esa circulación, que ven ese cruce, máis o arrastre do pivote. Maravillosa acción colectiva agora do Caselas. O gol de Ana. Quedome con ese cruce, ese arrastre no inicio de Zara, acompañado polo movimento de Noelia de fora cara dentro da defensa, generando esa dúbida. 8-14, menos de 4 minutos. Vai Eva. Cintia, directo cara a esquina. Lorena buscando a súa compañera na línea. E outro gol de Vania. Oitavo gol de Vania Pijuán. 8-15. Zara buscaba ahí ese 2 para 2 con Noelia. Vaya a haber golpe franco de nuevo para el equipo de Balonmán Caselas. Atacando, que ven buscando de nuevo a línea de 6 metros Noelia, recibiendo, sacando un gol Noelia. Terceiro gol da pivote de Caselas. Guillermo indicando ya a súas xogadoras que se cambien as dúas laterais. Pasa Eva ao lado dereito agora, Vania no lado esquerdo. Sigue Cintia no centro. Balón na esquina. E o gol de Noelia. O segundo gol de extremo do Sedona. Ha ido ordenando Zara no lateral izquierdo. Recibiendo, buscando ese primer 2 para 2. Lanzamento de Zara que ven cruzó o balón. E o gol de Zara. 10-16. Pouquiño máis de 2 minutos. Falta aí de Noelia.
Iniciando de nuevo Eva con Cintia, sacando a su compañera en la línea de 6 metros. Va Eva a tratar de dividir, levando balón cara al lado de fuera. Bien defendido ahora por Aida, buscaba esa penetración. Hay un golpe franco para Osedona. Va a poner de nuevo balón en movimiento equipo de Coia. Iniciando Andrea con Eva, buscando a Andrea nuevamente. Quiere girar ahí Andrea, venga defensa de Aida, evitando que se pudiera girar a pivote nuevamente de Coia. Hay aviso de pasivo, Cintia no lanzamento. Non atopa arco. Toda intención do mundo, pero erro no lanzamento. Benzara buscando esa penetración, balón a esquina e o gol que consigue agora sí, Ana. Segundo gol de extremo de Caselas. Derradeiro minuto desta primeira parte. Iniciando un nuevo ataque Sedona. Pide tempo morto agora o adestrador do 6 Nadal, Guillermo Sánchez. Vamos a ver si escoitamos a Guillermo. Vale, están con la 5-1 arriba. Hostia, se escucha la megafonía. Están a 5-1 arriba, ¿vale? Vamos a bajarlas con una 4, pero no la vamos a ejecutar, ¿vale? A golpe franco, si no, que nos hagan el golpe franco y luego vamos a hacer la 11 nueva, ¿vale? Si ya empiezan con la 5-1 muy abajo, ya iniciamos con la 11 para toma de decisión de Eva, ¿vale? Eva. Vale, pues vamos nosotras, ¿vale? Lo hacemos nosotras. Si están abiertas, arriba lanzamiento. Si no, jugamos con el desdoble de Cintia. ¿Entendido? Vale, pues no, jugamos a 4 y si no nos da la gana. Va, tías, vamos, venga, vamos. Va, tías, va, pero tiene que ser gol, fuerte. ¡Sedona! Tiene que ser gol, tías, vamos. Pois aí as verbas de Guillermo do adestrador do Sedona, querendo meterlle un goliño máis ao partido para ir ao descanso con maior tranquilidade. máis alá deses 5 goles que levan agora, poder levar a renta a 6 que xa tiveron no seu momento. Atacando de novo, aí vai Cintia con Vania, desdoblase Vania novamente, recibindo Eva, ben defendida moi arriba, moi profundo pola defensa do Caselas, buscando aí Casilla, rouban nese bote e ataque longo para o equipo de Coia. Iniciando ahora de dereita a esquerda Eva, sigue en bote Cintia, hay aviso de pasivo. Vania, levántase, o lanzamento de Vania queda lleno las mans a Miriam. Quedan 12 segundiños aí o Caselas, Noelia vai no a parar, quedan 8 segundos, 7. Esgótase o tempo, ven Aida no lanzamento, a parada agora é de Ana Figueras, pero vai haber golpe franco para o equipo de Caselas. Vamos a ver quién falla el lanzamiento. Preparando a Barreira, o lanzamiento dispuesto para Susana. Lanzamiento de Susana, golazo. Golazo de Susana, que sube un goliño máis a conta do Caselas para deixar o 12-16 a diferencia en 4 goles. Nos imos a tomar uns intres de respiro e voltamos nun momentiño ata agora.
Hola, hola, estamos aquí no descanso deste enfrontamento do terceiro e cuarto posto senior feminino e, bueno, a verdade é que teño un invitado aquí un pouco sorpresa, Juan Quintas, xogador do Frigoríficos do Morrazo, Balonmán Cangas. E, bueno, Juan, primeiro de todo, noraboa pola vitoria de onte, que tédenos a todos así, Sí, moitas grazas. Bueno, creo que as nosas victorias últimamente están indo, bueno, últimamente non, creo que xa fai anos que están indo sempre ao límite. E, bueno, é certo que non nos estaba sonrindo moita sorte fai semanas atrás ou meses atrás, pero, bueno, onte sí que se nos sorriu, así que, bueno, moi contento. Nada, para que non o sepa, vale, o Cangas xógase todo na última xornada, pero, bueno, creo que Juan o vai explicar moitísimo mellor que a min. Bueno, como sempre en Cangas nos xogamos todos na última xornada, se nos gañamos e os dous equipos que están por encima nosa, que son Puente Genil e Cuenca, non puntúan, da igual o que sexa un ou sexa outro non puntúa, pois nos salvaríamos do playdown e meteríase o que non sume deles. Así que, a ver, nos imos a gañar o noso e logo eles que fagan o que teñan que facer. Bueno, pois como ben sabedes, nos estaremos aí apoiándovos, xa vía redes, xa todo, porque sempre estamos aí con Cangas a tope. E, bueno, Juan, coméntame un pouco, porque, claro, esta xa é a cuarta Final Four, creo que eu xa levo moitas, xa non me acordo cantar levamos. Contanos como estás vendo o ambiente e demais, sobre todo por redes, estamos comentar antes. Sí, a verdad que, bueno, nós non temos moito tempo para vir, porque ao final xogar, viaxar, onte chegamos ás 3:30 da mañá a casa, pero, bueno, sempre hai que, a familia hai que vela algún día se temos tempo. E a verdad que por redes ves un espectáculo impresionante. Onte sei que vin que estaba o pabellón cheo. Bueno, eso ten moito mérito tanto voso como de Bueu, como de toda a organización. A verdad que é un espectáculo, estades facendo un traballo espectacular e esperemos que siga así por moitos anos máis. Pois nada, Juan, moitísimas grazas e moitísima sorte para a semana que ven e continuamos con a segunda metade deste enfrontamento terceiro e cuarto posto senior feminino. Pois voltando xa aquí ao noso posto de comentaristas no Pablo Orbello para vivir esta segunda metade, onde recordamos o descanso, temos o Aispar Balonmán Caselas 12, 6 do Alcoia 16, e onde pouquiño a pouco foi recurtando a distancia o Balonmán Caselas, unha distancia que chegou a ser de 7 tantos a prol do equipo de Coia, e que ten o balón a prol para seguir incrementando esa distancia. Iniciando este primeiro ataque con esa primeira línea de Vania, Raquel, Lara. Lara buscando cara al lado de fora. Buscaba esa penetración, pero estaba xogada esa invalidada por falta. Vai a moverse novamente, vai Lara.
Para Raquel, o amago de lanzamiento que ven Raquel cómo se habilitó espacio con ese amago de lanzamiento. El gol de Raquel, no, perdón, de Marta. El gol de Marta Rodríguez buscando rápido a transición ahí o Caselas, balón que saca cara afuera, muy bien, inteligente, cuando estaba muy pechada. Lanzamiento ahora de Susana. Nova parada la portera do Sedona. Ese lanzamiento de Susana Méndez. Iniciando un nuevo ataque equipo de Coia. 12-17 más 5. Raquel agarrando camiseta para mostrar a Sogada a iniciar. Se cruce ahora con Vania, levando para Lara, habilitando yo espacio a Claudia, que ven esa man que llegó la xogadora de Caselas. Esa defensa de Andrea Gregores. Iniciando de nuevo ataque en estático Aida. A quien se le escurre el balón, pero acude Alba Inasúa ayuda. Nuevo ataque Aida. Buscando ya Noelia, Kevin Shirou. Noelia, vaya golazo. O gol de Noelia, cuarto gol de Noelia. O acción ahí colectiva do equipo de Caselas. Lara jugando con Marta. Iniciando ese ataque. Marta con Lara buscando entre 1 y 2. Ahí o balón que se lle escurre, escapó. Se lle queda yo balón a Caselas. Jugando de nuevo el equipo de Caselas después de esa perda. Pide calma ahí Andrea para hacer los cambios. Susana chegándose en bote. Quien salta a pistas ahí, Aida. Ahí va Aida buscando a Noelia, vais a xirar, que venga defensa do Sedona, venga Ivania, evitando un posible xiro, sacando un golpe franco. Iniciando de nuevo, desdóblase a extremo do balón en Caselas, aí vai Aida na penetración, o gol de Aida. O terceiro gol de Aida, poniendo 14-17 no electrónico. Distancias hasta en 3 nuevamente. Pouquinho a pouco recurtando a distancia o equipo de Caselas. Vai Marta dende o centro ordenando de novo o xogo do equipo de Coia. Balón a esquina e tocou Miriam. Ese intento de Vaselina de Lorena. Pero tocó Miriam coa puntiña dos dedos evitando un nuevo gol. Ven atacando Caselas, balón a Noelia en la línea de 6 metros. O gol de Noelia Caselas, que se sitúa xa a 2 goliños. 15-17. Marta de novo na central de mandos do Sedona. Iniciando de nuevo, buscando esa penetración. Sacoulle muy bien a falta en ataque ahí. A defensa de Caselas. Y poniendo balón en un momento, otro ataque para Caselas para tratar de elevar a distancias a un goliño después de estar a 7. Comentábamos aquí no descanso do que pouquiño a pouco o cambio de tendencia do Caselas e tamén o cambio de ritmo na hora de xogar. Buscaba ahí esa penetración Alba. Balón de Aida, esquina. O lanzamiento de Antía. Petou no pau. Oye, balón a Sedona. Ataque de Sedona nuevamente Marta. Atacando ahí Lara desde el lado derecho Marta. Buscándose acción de bloqueo. Buscando Marta esa penetración. Loita de titans ahí entre Marta y Noelia. Iniciando de nuevo otro ataque o equipo de Coia. Atacando de nuevo, ahí va Lara buscando esa penetración. Pose con Noelia.
Vai iniciar outro ataque o equipo de Coia. Lara vai a buscar ese 2 para 2 para tratar de dividir. Marta recibindo, amagando con lanzamento novamente, conseguindo a penetración, tirando moito ese recurso aí Marta, deses amagos de lanzamento para conseguir o carreiro. Noelia poñendo o balón en movimento, 15-18 no electrónico, superado o minuto 6 deste segundo acto. O lanzamento agora é de Antía, o gol de Antía. Acción rápida do Caselas, conseguindo novamente un gol. Aí vai, queda o balón a Caselas, dio colexiado que non hai nada, roubo de balón do equipo que viste de negro e laranxa. Venga Ivania a cometer a falta para evitar que poida sair de aí o balón. Pois ven aí de novo o Sedona. Oi, o erro no pase. Queda o balón ao equipo de Caselas. 16-18, camiñando polo minuto 7. Iniciando novo ataque. Ui, Antía buscando ese balón de esquina a esquina. Iniciando ataque. Susana buscaba ese 2 para 2 sin éxito. Atacando balón a esquina de Antía con Susana buscando 2 para 2, lanzamiento de Susana, consigue a parada aí a porteira Ana Figueras. Pide tempo de novo a mesa. Outro erro de cambio, parece ser de Caselas. Pois sí, xa se estaban queixando o adestrador de Caselas de un cambio antirreglamentario. Bueno, é o terceiro balón creo que ten Caselas para poñerse a un gol. Comentábamos na primeira parte de que quedaba moito partido. Unha distancia, como falabas ti antes, de creo que foron 8 goles, chegaron a ser de 8 goles, e pouquiño a pouquiño, pois, pero xa é o terceiro balón que teñen para poñerse a un gol que non aproveitan. Aínda queda moito partido tamén, e vemos un cambio, bueno, de tendencia nesta segunda parte, a ver se o Sedona volve a conseguir esa distancia ou o Caselas é capaz de manterse en partido e darlle algún susto. O gol que consigue agora Lorena dende a esquina. Acción de gol para poñer o máis 3 para Sedona. Atacando de novo, erro e ahora quedou o balón a porteira do Sedona. Busca acción rápida de contra Vania. ¿Para dónde, Miriam? ¿Cómo se fixo grande? O gol agora de Antía dende o lado dereito. Terceiro gol de Antía, camiñando polo minuto 9. De novo, Caselas poñéndose a 2 goliños. Balón a esquina, buscando agora o lanzamento por fora do arco que defendía Miriam. Quere correr ao Caselas, mira, sacando aí a contra, fantástica a man. Ven correndo dende o lado esquerdo e conseguindo un novo gol. O gol de Ana Álvarez. Poñendo xa o Caselas a un goliño, Jota, tal e como indicábamos, Sí, bueno, o que sempre decimos, que cando un equipo cunha distancia tan grande no marcador, que se apreta e ponse a un gol ou empata, que é un novo partido. A ver como afrontan os dous equipos esta nova situación.
se lle poden, o que decías do principio do partido, os nervios do principio, pois agora os nervios do final para conseguir ese terceiro posto. Pois menos de 20 minutiños para chegar ao final do partido. Aí Marta, o lanzamento de Marta, toca Miriam. Outra parada de Miriam. Quere correr de novo Caselas, está se atopando moi ben o Caselas nesas transicións ao gol de Noelia. Pois chegou o empate. Portería de correr. Portería de correr, efectivamente. Defensa, transición rápida e obligado a pedir o tempo morto ao adestrador do 6 do Nadal Coia. Imos a escoitar a Guillermo Martín. Vale, Eva, entramos, Noé, nos quedamos. Noé, nos quedamos, ¿vale? Bien. Vamos a darle 2 vueltas al balón al empezar, si están 6-0 abajo. Vamos a mandar después algo, que sean ataques lentos. Vamos a ir con cabeza, vamos a volver a jugar la 5. No podemos tardar tanto en soltar ese balón, ¿vale? Pero vamos a intentar jugarlo con la continuidad si están abajo, que llegue el balón al lado contrario, ¿entendido? A que llegue lateral por el lado contrario, ¿vale? Si hay presión, pase por encima. En defensa, nos estamos volviendo locas, ya no estamos ayudando y no estamos ajustando, ¿vale? Están corriendo y no estamos replegando. Entonces, yo creo que este tiempo muerto no es para mandar nada, sino para reordenarnos, reorganizar la cabeza y darnos cuenta de que ya hablamos esto en el descanso. Van a hacer parcial, no nos importa. Seguimos jugando a lo nuestro, tías, ¿vale? Venga, va, tías, va. ¡Segona! Pois estaba no guión, Esta remontada do Caselas, tal e como indicaba Guillermo, xa estaba no guión, xa estaba agardado. E simplemente lle pide, pois, seguir facendo o traballo que teñen que facer, que saben facelo e moi ben, ademais. Man arriba de Cintia. Man esquerda arriba para iniciar un novo ataque. Ahí están. Raquel. Buscaba ese... Perdón, Marta. Iniciando ese ataque. Vaya a buscar de nuevo. Buscar ese 2-2 con Claudia. Golpe franco que forza ahí Marta sobre Noelia, que va a ser castigada con 2 minutos. E a segunda exclusión de Noelia no balonmán Caselas. Iniciando ataque de nuevo o equipo de Coia. Ahí está, que ven a penetración o gol, asistencia ahí para que Claudia consiga embocar y meter el balón na caixa. 19-20. Iniciando nuevo ataque o equipo de Caselas para tratar de poner igualdad en o marcador de nuevo. Aida no centro. Recibiendo en bote. Achegándose, levando balón cara a Susana. Ven agora cara ao lado esquerdo de Alba. Aida novamente. Pedía balón polas costas da defensora e Antía. Non recibiu Aida poñendo balón de novo en movimento. Iniciando de novo ataque. Alba, balón a esquina. Invasión de área. Jugada invalidada ahí en ese lanzamiento de Ana. Cintia jugando con Eva. Eva con Cintia. Marta recibiendo con espacio. Buscando ese aclarado, pero llegó un balón chisquiño lento. Van a poner el balón en el momento. Claudia. Con Marta, Cintia, Eva buscando de izquierda a derecha. Vamos a sacar un 7 metros muy claro en esa penetración ahí Eva. Vaya a haber cambio na porta do equipo de Caselas. Salta a pista aí agora outra porteira. Ainhoa Losada. Cintia no amago. O balón o Pau. E queda o balón o Caselas. En Antía en bote. Para ese Aida.
Vai a iniciar ataque estático de novo. Susana con Aida, recupera a xogadora excluída xa o balonmán Caselas, recibe Noelia recén incorporada a pista do banco e conseguindo gol Noelia. Séptimo gol da pivote de Caselas. 20 iguales. Aí estaba buscando Eva a súa compañera desdoblada na línea, Andrea. Aí vai Marta no 2-2, outra vez ese amago de pase, o lanzamento de Marta, gol de Marta. Estalle facendo moito dano nesas situacións de saída ao punto malo, o punto débil, cun amago de lanzamento. Están xa na primeira parte, comentabas que xa levaba 2 ou 3, en esta segunda parte tamén está facendo moito dano. Conexión de 2-2, maravillosa agora entre Alba e Noelia, outro gol de Noelia. 21-21. O acción aí de 2-2 e Noelia facendo valer a súa envergadura. Aí vai de novo Cintia. Balón para Marta. Cintia, Eva, que ben levado, balón cara ao lado dereito e o gol de Vania. Noveno gol de Vania no que vai de encontro. Poñendo 21-22, de novo poñéndose Dona por diante. Antía buscando a penetración. Golpe franco que saca Antía. Y opción de nuevo para o Caselas para tratar de igualar nuevamente a Aida. Man dereita arriba para iniciar un nuevo ataque. Susana jugando con Antía. Susana nuevamente subindo los decibelios aquí no Pablo Orbello, cogiendo ambiente y cogiendo corde final de domingo. Antía consigue o gol a trompicóns, pero gol válido de Antía. Cuarto gol da xogadora de Caselas. 22 iguales. Novo ataque para o equipo de Coia. Cintia apoyándose na súa pivote. Cintia buscando cruce con Marta. Piscolento nese cruce. A poñer de novo o balón en movimento o equipo de 6 do Nadal. Andrea en la línea de 6 con Marta. Balón a Cintia. Conseguida acción, buscaba habilitar o balón aí a Eva, non conseguiu a conexión. Quere salir o Caselas correndo a falta de Cintia para evitar que o Caselas poida seguir correndo. Produce os cambios de ataque e defensa o equipo de Ricardo. E oportunidade do Caselas para poñerse por diante despois de moitísimos minutos. Ten opción de poñerse por diante no erro no lanzamento. Un golpeo na faciana, non? De Eva, parece ser. Esa acción de Noelia e os 7 metros que se dispón Antía no lanzamento. Hai Antía o lanzamento, gol de Antía. Quinto gol de Antía. E o Caselas, como dicíamos, por diante no electrónico despois de moitísimos minutos. Sí, en ataque están atopando a Noelia, cousa que na primeira parte o Sedona pechouse moi ben defendendo densidade coa pivote. Nesta segunda parte está entrando moito máis en xogo e a súa maior baza ofensiva. Outro roubo, outra vez a defensa do Caselas conseguindo éxito. Ven correndo aí Alba na contra, perda de balón de Alba. Iniciando de novo aí o equipo de Coia. Eva xogando con Cintia. Marta, cara fora, outra vez o punto feble, o gol de Marta. Insistindo unha e outra vez nesa salida a punto feble e metendo en problemas a defensa de Caselas. 23 iguais. Iniciando de novo ataque o equipo
que viste del negro laranxa. Balón agora de dereitas, vai Antía, topou o carreiro Antía, o balón ao pau. Buscou ese lanzamento sorpresivo en apoio, pero topouse co pau da porta defendida por Ana. E ocasión marrada por o equipo de Caselas. Illo 23 iguales, menos de 12 minutos para chegar ao final. Iniciando tanque Marta con Lara e con Eva na primeira línea. Ven Marta, ven a defensa aí do avanzado moi arriba. Lara querendo penetrar, quería asistir aí a Eva. Ven o roubo de balón de Caselas. Marta buscando novamente cara fora. E ese golpeo agora de Antía. A altura de faciana de Marta. Vemos aí a repetición, esa salida cara fora. Esa, dúas mans impactando na faciana de Marta. Van a ser os 2 minutos para Antía. Recupérase Marta. E vais a poñer o balón de novo en momento de superioridade para os 6 de Alcoia. Marta ordenando. Pivote situado no lado esquerdo e aí vai aclarado para levar o balón cara ao lado da extremo esquerdo. Nos atreveu no lanzamento Eva. Marta cambiando de dirección. Eva novamente, balón agora sí na extremo e a parada de Miriam. A parada de Miriam nese lanzamento de Michelle. E bola extra para Caselas para conseguir poñerse por diante en inferioridade de Jota. Sí, outra superioridade do Sedona que non consegue abrir un oco no marcador. E doulle outra oportunidade a Casela, que un lanzamento outra vez claro que volve a parar a porteira do Sedona. Estamos nunha fase no que calquer erro de calquera dos dous equipos vase notar bastante, non? Cada vez hai menos tempo de reacción e a ver como afronta esta superioridade de Sedona de novo. Bania, no 1 contra 1 por fora, outra parada de Miriam, 10ª parada de Miriam, 10 paradas leva tamén Ana na portería contraria. Igualdade a todo. Iniciando novamente ataque Ana dende o lado esquerdo. Aida, que ven ese amago de pase, conseguiu abrir a porta e o gol de Aida. Ven Marta en carreira. Ben habilitou o espacio a súa compañera Andrea. E o gol de Andrea nesa transición, poñendo 24 iguales. Menos de 10 minutos para chegar ao final. Aí está Zara con Aida iniciando esa acción de 1 contra 1. Xogou sin balón que ven gañando a espalda e consigue entrar con fortuna o gol de Susana para poñer de novo por diante a Caselas. Raquel embota chegando esa defensa, quere aproveitar todavía a superioridade do equipo de Coia. De que xa recuperou o xogadora excluída o Caselas. Ataque novamente estático para Coia. Palma arriba na man dereita de Marta para iniciar ataque. Ben Bania. Defendida, ben trabada agora por Lorena. Iniciando de nuevo, vai Marta, buscándose 2 para 2 con Lara, tratando de dividir, que ben se anticipou no impar Antía, ven Antía na contra, o gol de Antía. Bueno, o que falábamos, un erro de pase, moi boa situación de impar de Antía, e estes erros que noutro momento de partido, pois con máis tempo poderíase contrarrestar. Agora falta de agora mesmo 8 minutos, pois parece que toma moito máis peso no partido. Outro erro do Sedona no pase en asistencia a liña de 6 metros. Oportunidade de Caselas de novo para correr, querendo buscar aí a Noelia, peleando por ese balón como si fuera unha gladiadora na area. Perda o balón agora de Caselas. Oportunidade de novo para Sedona para chegarse a un goliño no electrónico do Pablo Herbello.
Balón en movimento. Golpe franco que consigue forzar ahora el equipo de Caselas. Ahí está buscando esa penetración Lara. Vaya a sacar los 7 metros. Entonces o cambio nuevamente na porta. O lanzamento fora de Lara. Pois leva nas dúas saídas a pista da porteira sustituta de Caselas. Os dous penaltis parados. E por parte de Ainhoa Losada. Zara. Pasos na saída da finta de Zara. E oportunidade de novo para Sedona para chegarse a un goliño. Terceira ocasión que vai a intentar, a ver si vai desta. De nuevo ataque, Cintia apoyándose en Eva. Cintia tratando de dividir, que ven esa finta buscando habilitar ahí a su compañera en la línea, pero ven defendida por los Caselas. De nuevo o ataque, balón polo lado dereito, outra parada de Miriam. 11ª parada da porteira de Caselas, que se está erixindo como figura importante en esta remontada. Ven en bote o Caselas, habilitando con el lado izquierdo, rouba o balón aí, Cintia no lanzamento, pero vai a haber 7 metros a prol do equipo de Caselas. Bueno, momento clave do partido. Antía convertindo en gol novamente. Máis 3 para Caselas. E tempo morto que ten que solicitar o adestrador do 6 do Nadal. Imos a escoitar a Guillermo. Vale, tenemos ahora a Lois y a Prado en el campo. Vamos a seguir jugando con los dos pivotes de entrada para que Lois esté sobre la primera, ¿vale? Y vamos a darle balones, generar la disuasión a esta primera con Lois y Eva abierta. ¿Entendido? Iniciamos desde este lado. Si no, con la 4 hay que tenga que venir, ¿vale? Hay que dar el lado aquí. Sí. En defensa, tenemos que hacer más presiones, estamos con la 5-1, vamos a volver como ayer, a estar las segundas más arriba, ¿vale? Tenemos que tener cuidado, la circulación está llegando allá, más cerca a la primera del extremo, ¿entendido? Vamos, tías, vamos, vamos, vamos. ¡Ya gana! As aí de Guillermo para tratar de afrontar este micropartido agora para tratar de reducir a distancia este ataque que vai a ser xa clave tamén para os intereses do 6 do Nadal, porque sí que esa unha perda de balón agora, un erro non lanzamento pode dar ao traste con que un ataque do Caselas leva vantaxe a 4 goles. E ese o balomán que é moi de sensacións. O Caselas está vindo de menos a máis. Cintia. Ven a defensa aí do Caselas. Como incordia aí esa avanzada. O roubo de Caselas. Quedou igualmente o balón aí a equipo de Sedona nese rexeito. Pero vai a haber golpe franco. Vai a poñer de novo o balón novamente Andrea. Balón para... Actuando no centro ahora outra... Andrea, aí o erro, pois mira o que falábamos, un erro, unha perda de balón, e ven aí o gol que consegue Zara Martínez a contra, poñendo a distancia en 4, inclinando un pouquiño máis a balanza cara ao equipo de Caselas. Sí, as sensacións, unhas parece que non poden correr e outras que están voando. Sí. Pesan as pernas agora, Sí, todo o contrario que pasaba na primeira parte, estamos vivindo neste final de partido. Buscaba aí o lanzamento agora Andrea Lois, e tópase novamente con Miriam. 12ª parada da porteira de Caselas.
28-24. Vai Antía buscando esa penetración con potencia, con rabia, ainda que se topó con Laura. A parada da porteira de Sedona, pero vai a haber 7 metros. Vai Iris a tratar de converter a acción en gol. A subir colexiado, Iris no lanzamento, gol de Iris. O gol de Iris, Estelo. 29-24, máis 5 para Aispar Balomán Caselas. Balón para Sedona de novo. Cintia segundo con Vania. Andrea sacando a Eva, que ben se anticipou aí novamente a xogador avanzado do Caselas. E outra man de Miriam Barbosa. Vaya paradón novamente de Miriam. Balón de Vania na esquina, buscando unha penetración. Moi ben a defensa aí de Antía. E ninguén se quere dar por rendido, Andrea buscando esa penetración. Esa defensa 5-1 de Caselas meteu moitísimos problemas a Sedona, Sí, estaban facendo cambios durante todo o partido, 6-0, 5-1, pero neste último bloque de cambios, esa 5-1 está o que lle está funcionando. Está moi ben en defensa, moitas axudas, moitas pernas, moitos brazos. Ao final, bueno, os partidos desde atrás, se estás ben, míranse mellor. Aviso de pasivo. Cintia habilitando a súa compañeira. Vai a haber 7 metros para a invasión de área. E vai a saltar a pista novamente Ainhoa Losada para tratar de deter un novo 7 metros. Quen vai ao lanzamento agora é Andrea Lois. Lanzamento de Andrea, gol de Andrea. Para poñer o 29-25 no electrónico, cando queda un pouquiño máis de 2 minutos. Balón de Mara. Aí Susana no lado dereito. Balón de Marta. Antía buscando lanzamento novamente. Vai a haber 2 minutos por ese agarrón. Sobre a penetración de Antía. Vai a haber 7 metros novamente. Vai a ser de novo Iris quen se dispoña no lanzamento. A parada da porteira de Sedona. E o ataque de novo para 6 do Nadal, para tratar de reducir a distancia. Minutiño e medio. Cintia buscando a súa compañeira na liña de 6 metros. A parada de Ainhoa, pero sacando un novo penalti. Vai ser Cintia quen se dispoña no lanzamento. Ainhoa baixo paus. Cintia o lanzamento, gol de Cintia. Máis 3. Pero xa o Sedona nin sube a presión, Xa dando partido por pechado. Sí, bueno, subir cunha xogadora menos, ao final é deixar bastantes ocos. Antía, gol de Antía. Vaise a quedar a victoria, terceiro posto desta Final Four, o Aispar Balomán Caselas. En detrimento do 6 do Nadal. Cintia recibindo, escúrrese o balón entre as pernas, pero consigue domalo novamente. O balón é para Andrea Prado. Buscando ya a penetración a outra Andrea Lois. E aí novo golpe franco, 30 segundos para chegar ao final deste encontro. Andrea para outra, para Andrea Lois. Ben detida aí por Iris. Moi ben a defensa de Caselas nesta segunda parte. Partido que foi de dúas cores, non? Unha primeira parte na que dominou o 6 do Nadal e unha segunda parte que sin chegar a dominar Caselas, sí que aos poucos facendo ben o seu traballo con eses cambios de defensa conseguiu o premio, Sí, primeiros 20 minutos moi bons do Sedona, nunha ventaxa de 8 goles. Despois Caselas pouco a pouco foi retallando. Ao final creo que vitoria xusta do Balomán Caselas. Sí, eu coincido contigo que victoria xusta do Caselas.
porque pouquiño a pouco foron traballando, seguindo sempre o seu guión, sin perder de vista o guión do partido, a pesar desa distancia de que chegou a ser de 7 goles abaixo, pero pouquiño a pouco foron recurtando, sendo fieles ao seu xogo, ben apoiada por Miriam atrás na porta, e cimentando na defensa esa victoria final. Estamos observando aí as mellores repeticións, as mellores xogadas, mentras aquí na pista xa se prepara todo o atrezo para a entrega de agasallos para este terceiro e cuarto posto, e celebrando a victoria as xogadoras de Caselas coa súa parroquia. Recibindo apoio e o calor do público. Aí o aplauso de un cara outro equipo. E agardando iso a que agora se produce esa entrega de agasallos, esas fotos a que nos ten acostumadas a Federación Galega a entregar a cada un dos equipos que xogan a Final Four. E recordamos en un Sintres en pouquiño, a partires da 1 da tarde, a terceiro e cuarto posto masculino, que enfrontará o Sanxenxo Balomán con a Esperanza Comidas Bar Balomán Arón na parte masculina. Pois creo que todo preparado na pista para esa acción, para esa entrega de trofeos por parte da Federación Galega de Balonmán, tanto a Balonmán Caselas como o 6 do Nadal Coia. Todo preparado ahí en pista. Dispuestos ya, agardando para esa protocolaria entrega de agasallos por parte de la Federación Galega. Vai a ser a directiva da Federación e tamén do clube. No tengo el micro. Habla tú. No me dijo nada, ¿no? No tengo. Cabeza todo. Sí, imos coa entrega de agasallos desta terceiro e cuarto posto da Final Four na súa categoría senior feminina. Van a entregar os agasallos Carla Abad de Chisco por parte da Federación Galega e Manolo Otero por parte da organización do Bueu Atlético. Cuarto clasificado desta Final Four, 6 do Nadal Coia. Aplauso para elas.
Aí temos o equipo de Sedona, o aplauso, o calor do público para o equipo de Coia, cuarto clasificada deste a Final Four de segunda autonómica feminina. Momento agora da entrega ao terceiro clasificado desta Final Four de segunda autonómica. Fan entrega dos agasallos Chisco e Carla Abad por parte da Federación Galega, Manolo Otero como presidente do Bueu Atlético Balomán, Manolo Castro para o Aispar Balomán Caselas. Forte aplauso aí para o Aispar Balomán Caselas, terceiro clasificada desta Final Four. E imos a pedir ao equipo do Sedona que acompañe o Caselas para facer a foto de grupo neste terceiro e cuarto posto na categoría segunda autonómica feminina. E a todos os que vos achegastes hoxe ao Pablo Herbello, moitísimas gracias por vir a apoiar os vosos equipos. E recordamos vos, dende a organización temos taller de alfombra florais agora na entrada, xogos tradicionais e partidas de xadrez durante toda a mañán. Forte aplauso aos dous equipos e recordade, a 1 da tarde, ao segundo dos partidos que enfrontará ao Sanxenxo Balomán e a Esperanza Comidas Balonmán Narón.